Zeus tiña 10 anos e fora adoptado no refuxio de Cambados. Vivía coa súa dona Emeis, aínda que por motivos persoais deixouno na casa do seu pai en Barro uns días. A fatalidade quixo que saíse da horta resultando vítima dun presunto ataque por parte de alguén. Apareceu nunha coneta en extrañas circunstancias, porque aí non había sinais de ningún atropelo, nadie veu ningún accidente, nadie escoitou nada. O animal é moi raro que chegara ali onde estaba, como se o puxeran. Todo apunta a que o animal sufriu un ataque cun pau ou unha barra de ferro. As consecuencias foron tráxicas. Rompeu a columna por dous lados, tiña a columna por dous lados, a perna, non podía defecar nin orinar e por desgracia houbo que sacrificalo. María do Carme, o veterinario que tivo que sacrificar o can, descartan outro tipo de supostos como un atropelo ou o ataque de outro animal. Como se lle pegaran con algo forte, con un ferro ou algo. Porque se fora un atropelo, o animal tiña outros sinais. Cando atropelas, pois, moves piel, sangre, a forma é unha forma moi rara. E ali é como se o puxeran donde estaba. E o can non se podía mover, porque o can, mitad da columna, tiña rota. Os feitos aconteceron na zona de Lourido, en Porráns. Ademais, segundo relata María do Carme, a agresión teríase producido pola mañán sen que ninguén parase ata a tarde para asistir ao animal. Viron o can ás 11 da mañán ese can ainda sigue aí, non se pode mover. Ás 6:30, mira, que hai un can tirado, será teu, castaño, leva desde as 11 da mañán. Bueno, cando viron? Ás 11 da mañán. María do Carme xa denunciou os feitos ante a Garda Civil. Fai un chamamento a quen puidera ter visto algo a que aporte información. Mais que nada é un chamamento á poboación, se veu algo que o digan, porque parece ser que alguén veu que o can estaba ás 11 da mañán na coneta, pero hasta as 6:30 non fixeron nada. Eso non é normal. E pídelle o suposto agresor da súa mascota que non volva a cometer nunca máis unha atrocidade como a que rematou coa vida de Zeus.